Amigos, veñemos dicir que teño unha deuda moi grande con Don Ramón, que non lla podo pagar, pero que vou a admitir a dicir que é verdad que teño esa deuda. Eu, cando cheguei a Ourense, tuve a sorte de convivir con Don Ramón. Trouxeno aquí algunhas veces, despois das conferencias e de algunhas cenas. Eu, cando acabei Bellas Artes, era un rapaz novo e quería facer unha arte nova, unha arte provocadora, daquelas estaba moi de moda o abstracto. Empecé por aí, por ese camiño. Pero cando cheguei a Ourense, conocín a Don Ramón, empezou a falar de Galicia, da terra, do amor a Galicia, do nacionalismo que lle chamo voltairiano, ese nacionalismo respetuoso para compartir sin fronteras. E metínme outra vez na Galicia que eu deixara facía moito tempo. Entón cambiei, dixen, bueno, deixo o abstracto, que non me interesa, quero facer unha escultura galega, con el sentimento de galega, que non teña que explicada, que fale ela sola e que se comunique cos demais. Tiña esa idea e a seguín por aí. Farei en cociños un par de anos en a aldea e dediqueime a intentar facerme o estilo de escultura personal, non sei se ben ou mal, pero personal. Costoume, pero conseguino. Entón deixei de titular as esculturas tiña que falar solas, comunicarse cos demais, os meus veciños, o meu pueblo, incluso con todo o mundo, que era a idea de Don Ramón do nacionalismo, que tiñamos que cuidar a nosa terra, coller a savia da nosa terra, pero non poñer fronteiras, nin aduanas, que todo o mundo vivira os nosos paisaxes e os nosos sentimentos. E iso foi o que me fixo cambiar a min, esa idea de Don Ramón, a idea que tiña de Galicia tan profunda, que eu entendína perfectamente, volvín a coller aquela idea que eu tiña de veciños do campo, de estar en contacto coa terra, porque era fillo de labregos, neto de labregos. E por iso quero facer ao público que gracias a él fago unha escultura que, vamos, que eu non sei se é boa ou mala, pero o que fai é que creo que comunica, porque como di moita xente, que entenden o que fago. E, amigos meus, espero que se acabe esta epidemia que temos, porque vos quero dar un abrazo a todos. Contade con él, e nada máis, porque eu comunícome máis coa forma que a palabra. Gracias. Ya,